O Goberno solicita unha comparecencia, propón o debate de dúas leis, o Grupo Popular dúas proposicións non de lei e dúas preguntas. Son, en total, sete puntos da orde da día incorporados á iniciativa do Goberno e máis do Grupo que o apoia, e, polo tanto, os restantes 21 ata o total de 28, deixando a marxe as dúas cuestións de eleccións de órganos nos que participa o Parlamento, pois son a iniciativa da oposición, non? Polo tanto, a oposición triplica o número de cuestións que se tratan neste Parlamento, as 21 da oposición triplican as 7 que presentan o Goberno e a maioría que o apoia. Co cal, unha vez máis, se demostra que os temas que se tratan nesta Cámara teñen moito que ver coa capacidade de control da oposición.